Hola, hola, señoras, señores, son as 6:23 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se ainda so desde esa pouca xente que queda en Galicia, que non é ningún, que non nos siguen nas redes sociais, xa sabedes, @Voltas co Prato, porque aí, en @Voltas co Prato, temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan sempre cociñeiros e cociñeiras espectaculares e Xulio Mato. Así que, por favor, que pase Xulio Mato e Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Que pasa? Como te pasas con Xulio? Como te pasas con... No, é que hoxe en Vigo, que por certo teño que darlle as grazas enormemente a librería Anagrama, vou dicir, a librería Nobel de Vigo do Calvario, porque hoxe pola mañá estivemos Merche Rodal máis eu ali asinando libros, dando un paseo polo Calvario, e a verdade é que foi maravilloso, botarme moito a bronca por meterme con Xulio Mato, e ata me dixeron que non me... ata me dixeron que non me queixe tanto porque en realidad non me zoupades. Bueno. E dixenlle eu, bueno, dixenlle eu á señora, bueno, a ver, algunha levo. No, pouco. Bueno, Esto mereces. grazas sobre todo á xente eso, de Vigo, do Calvario, do mercado, que fomos polo mercado, a xente paraba, nos sacábamos fotos, enseñábamos o material. Mirad que peixe temos aquí, mirad que non sei canto, verdad? Un día teñen que ir as peixeiras do Calvario. Para ti era como ver un museo, non? Sí, eu miraba os precios e decía, pero está tan caro. Pois eu quero dar as gracias tamén a toda a xente enseñada que nos veu veronte. A todos menos a cañotas que non veu. Entón, estivo a tope o salón de plenos do Concello e a verdad que moitísimo cariño, moitísimo. Había máis xente na presentación do libro que nun pleno ordinario do Concello? Home, espero, porque senón serían moitos a chupar. No, estaba a tope. A verdad que moitas gracias a todos. Que guai. É un bico moi grande. Que guai. Bueno, alegrámonos moito, estamos contentísimos de verdade a acollida que está tendo o libro, do moito que nos queredes en todos os sitios aos que vamos. E hoxe temos connosco a Lucía, que sabedes que todo o que di non é tontería. Depende do día. Depende do día, sí. Como estás? A ver que día toca hoxe. Como estás? Moi ben. Estás no día parvo ou non? Vamos velo. Vamos velo. A final dismo ti. Pois chegou o momento de cociñar, e atención, porque ven unha case veciña miña, a ver que nos trae Marisol de Melide. Son Marisol, veño de Melide e vou dar eu a miña receta de cordero asado. A miña familia gustalle moito como fago. Sello o orégano, un pouco de romero, coñá, sello todo aquilo no aceite de oliva puro, poño unhas patatiñas por abaixo e meto-o ao forno. Está riquísimo. Póñolle despois un pouquiño de mientos morros por encima coa salsiña e aquilo está de rechupe. A ver que se vos ocurre aos cociñeiros, que me faredes? Un asado ou un estofado? Quero saludar a toda a xente de Melide, a miña irmán que teño en Friolán, jalá meu cuñado, e un saúdo para toda a familia. E un abrazo para todos. Quero vos. Moi ben, Marisol de Melide grande, a terra de Melide, Marisol que nos pedía cordeiro, pero claro. Estabas bailando a música de fondo antes. Sí, por qué? Non podía bailar? Sí. Xa sabes que eu bailo todo, o que me deixen bailo. No ascensor bailas tamén. Tamén, sí, cando me sona tin, vou bailando no ascensor tamén, sí. É así. Bailo hasta que o sonido das obras. E cando te chaman por teléfono bailas tamén. Pero a veces non me gustan as chamadas, depende de que me chame. Bueno, Marisol de Melide que nos pedía cordeiro, vos que ides cociñar. A ver. Pois, cordeiro. Cordeiro? Cordeiro. Pero algunha parte en particular ou... Sí. Mira, ponte aí. En donde? Vou che dicir eu que parte... Eu vou facer... A ver, ponte aí facelo cabrito. Eu vou facer unha paletilla. Que para min é parte, esta parte aquí ou esta de aquí. Espera, esta de aquí. Esta de aquí. Que para min é a parte... Están dicindo os señores do público, dalle máis. Daichas de volver. Pero que é isto? Dalle máis. Que para min é a parte máis sabrosa. A mí é que máis me gusta. Ai, bueno, e Lucía... Pois para min a que máis me gusta é esta de aquí. Calo, o xemelgo. Aquí. Au, que teño cargado de O destrado. xarrete. O xerrete. Isto é o xerrete? Eso é o xarrete. De verdade, isto é o xerrete. Do Por que pensabas que era o cordeiro, xerrete? Non sei. Isto? No, Esa é a paletilla. Bueno, pois imos facer paletilla e xerrete, pero claro, como son as receitas, Vale, Xulio Mato? mira, eu vou nasar enteira, vale? Porque queda moito máis xugosa. Ajá. E vou facer unha salsiña con mel, yogur, un montón de especias, unha salsa super rica. Chameille cordero Dimitri. Por qué? Porque vou acompañar dunhas patacas Romanov. Entón, dixen, vamos a facer unha receita así. Ahora que está en auge. Podemos poñer o patum ps. Patum. Porque... Patum. Sí,
Chiste malísimo, eh? No, verdad. Vale. Foi idea da directora, chamalle Dimitri, dillo. Vale, pois a directora ten os mesmos chistes que a ti. Sí, porque somos quintos. Bueno, Xulio Mate vai facer esa paletilla que está aquí. Onde está esa paletilla? E a ver que vai facer a nosa querida Lucía. Vou facer sarrete estofado. Moi ben, clásico. Un clásico. Típico, non? Guai, moi sinxelo. Vou facer con castañas e un poquinho de pataca machucada, así tipo puré de pataca. Pataca xa te has cocido, guau. Imos facer as castañas, ímolas cocer na propia salsa do cordeiro, de Ole, cocer a carne. ole. Entón van coller así un saboriño. Moi ben. Gústame, pois... Señoras, señores, hai que cociñar, paleta e xarrete no voltas co prato, marchamos con... Tía Vázquez, veña, vamos con ela. Pois mira, deixamos vamos a Xulio Mato só. Vamos a comezar por eso que che dicía. Imos. Ajá. Temos aquí xa esta salsiña, Hala, iso é onde fixéchelo... onde fixemos O xarrete, non? un xarrete previamente e imos poñer aí o lume e botarlle as castañas. Vale, pero o xarrete, claro, moitas veces... Co tema do cordeiro xa sabes, Que? Que ás veces, bueno, pois que hai xente que non lle gusta, hai xente que tal... Pero- Canto tempo hai que cociñalo para que non teña bravura? Este non ten bravura, xa verás, porque o ir guisado, vai guisado con ímolo guisar con viño, con verduriñas. Ahora imos botar aquí. Temos Como lle sacáis? dúas olas, biches? Como iso cache bravura? A bravura, esa viña amansao. Este viña manso. Eu collino e dixelle, tich, aí tranquilo, Quieto, quieto aí. Toma, vais. Estate tranquilo. Vais. Estate tranquilo que vas ir pa ola, vas ver que... Vale. E vai quedar ben tenriño. Entón, Sí, sí. imos saltear estas verduriñas. Aquí hai pemento vermello, pemento verde, allos, porro e... Loureiro. E veño cebola. por aí. E agora imos poñer un pouquiño de loureiro. Ima, leva moitísimo iso, Isto ahora quedan nada. Bueno, xa, pero que é bastante. É bastante. É bastante. Pero Moi ben. imos- O loureiro despois non hai lle que- botar máis, que vexo que botache un Hai par. que colar, botei 3 ou 4, non? Botalle aí. Despois, esta Hombre, salsa, aquí imos dourar isto. E, Ajá. mentras tanto, aquí, imos selar ao xarrete de cordeiro. Xarrete, zona do Ximelgo, Esa zona que temos tan traballada de facer deporte. Verdad? Sí, Saltar sí. a comba. Aí está. Oh, como se carga eso de saltar a comba, Biches. Ah, o cordeiro estuvo saltando a comba. Bueno, a xente da casa que nos chame, 664-483419. Ese é o teléfono de voltas co prato que podedes chamar para o que queirades, Queredes dicir que algo vos gusta, chamades que non vos gusta, tamén que cañotas é maravilloso, chamade que non é maravilloso, non chamedes. En calquera caso, aí está o teléfono do programa para brindarvos a posibilidade de falar con nós e, por suposto, para repartir cartiños. 50 euros dunha vez e 50 doutra na televisión dos Cordeiros de Galicia. Mira que xerretazo, Mira, Tira pa aquí, isto é un luxo, Isto non é unha tontería, Despois que vai pasar, cando se sele, se vaya Sí. cociñando, vai se nos tardar en cociñar, vai facer falta que fagas máis, Sí. Alrededor de 2 horas e media. Esta parte vai se reducir e van a quedar aquí os músculos, ves? Que son xa, que vese ben que hai do... sempre semelo, queda, recóllese, da non? barrigiña do pé. Claro, a barrigiña do pé, É chaves. como se lle di, non? O Sí, sí. gemelo. Non sabía, A non barrigiña sabía. do pé. Gústame. Vai quedar así recollidiño. Moi ben. Moi tenro. Moi ben, deixo aí, vale. Moi ben, quedo con Deixo ele. aí. E eu, mentras tanto, vou deixar aquí a Lucía traballando co seu fondiño e vemos con Xulio Mato, veña. Que pasa? A barriguinha do pé, A barriña do pé gustoume, Sí, a mí tamén. Sí, ti algunha vez escoitar así, vou No. coller... Que vas coller? Para limparme un pouquiño. Limpeime na túa camiseta, pero ainda A así... miña camiseta. Queres que che diga que parte vou facer outra vez? No, home, non. Aquí a tes, mira. Mima, Mira que é que- paletilla máis Buah. fermosa, Esta será de casi 2 kilos, É unha pedazo Sí, sí. paletilla, Entón, como che dixen, vamos a facer un adobo moi especial. O ideal sería deixalo unhas 8-12 horas con este adobo, vale? Vale. Entón, mira, temos herbabuena, Erva buena. Erva boa. Estuvo guapo o cambio, Erva non? boa. Dixeche erva en galego, buena en castelán. no, bueno, buena, Erva buena. buena decímoslo moitas veces. Bueno. Comes e dices, está buena, Hortelá, ¿Ves? hortelá, Hortelá. Ti sí que eres hortelá. Bueno, Hortelá. reladura de limón, mira, vamos a botar tamén o zume Un de pouco de limón. zume. Eso que é allo. Eso é allo, 2-3 dentes de allo, dependendo do tamaño, vale? Leva bastante. Leva bastante, bueno, é unha Bueno, sí, é boa unha peza, señora paleta, sí, sí. É unha boa peza. Entón, botamos o zume do limón. Vamos meter un par de culleradas de aceite, dun aceite que non sexa moi fuerte, vale? Quen ten mellor paleta? O cordeiro ou eu? Bueno, ti deixas bastante que desear, Que va? Sí. Teño boa paleta. No, Sí, ti no. esto fachada. Sacar Son as daqui camisas que che poñen que che Sacar fan daqui parecer un mal. material. Bueno, mira, un pouco de comiño. Ajá. E vexo que tes aí mel. Sí, claro. Gústame. Sí, No, sí. no. Quero que saibas que estoulle collendo moito cariño aos adubos que fas con mel. Ah, que sí? Sí.
Traeme un poquinho de pemento doce moído, pero Sí, bueno. liáchela aí un pouquiño, pero non pasa No, nada. pues xa verás que rico está isto. Mira, ahora vamos a botar tamén un pouquiño de botelle comiño, pemento doce moído. Isto é eneldo seco, vale? Vale. E vamos a botar un par de culleradas de yogur tamén. Yogur natural, sen azucre. Vale? E o mel. Estou flipando un pouco, que mesture isto. E por qué? No, porque me parece que decir O yogur con que leva mel. moitas cosas. Yogur con mel moi ben, pero despois leva Pues mira, moitas cousas. xa comemos máis ou menos parecido todo o ano. Vale, o cordero asado, É verdad. o guisado, tal, pues. É verdad. Esta A ver, data pero- facemos algo diferente. O cordeiro tampouco é que o podes comprar todos os días do ano, Bueno, o cordeiro non é... Nestas datas sube de precio, pero tampouco é Claro. algo carísimo, Ahora é mellor telo Además, xa ti non no tes orellas na casa? Sí. Pois xa está, as Teño. orellas, como se chama aos bebés? Pois xa está. Bueno, nós chamamos de año. Se teñen Años. menos dun ano, Sí. chamamos de año. Año, en castelán, Claro, correcto, é así. Como é é, como como é. chamamos, sí, exactamente. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso a Marisol de Melide. Un aplauso para ela. Hola, Marisol, que tal? Hola. Arrímate aquí adiante. Antes de nada, Hola. teño que dicir unha cousa importante que pasou na ilustrísima vila de Melide. Pasou unha cousa estes días. Que sería? Sí. Igual que en Arzúa chegou un momento no que nos puxeron 2 semáforos, e para nós foi todo un avance, sei que en Melide recortaron a rotonda. E agora é máis pequena. No é máis grande. Ah, no, é máis pequena, para que viren os camións pola autovía. Claro, pero queda a rotonda máis grande, dá Sí, mirado eso mellor. é certo, eso é certo. Pois agora Ese día tamén. hai menos rotonda en Melide. E para nós a rotonda en Melide é como a queixeira en Arzúa, sabes? Sí. É moi importante a rotonda en É un Melide. punto de encontro, sí. É punto de encontro, exactamente. Claro, exactamente. para guardias e conductores. Para conductores e guardias é un punto de encontro. Bueno, pois sí, fixeron ali obras polo Sí, do tramo da sí. autovía. Fixeme Sí, moita exacto. gracia pasar por ali e velo outro día, que o modificaron un pouco. Todo ben? Sí, todo ben, todo perfecto. Pois pedichesnos unha receita que a min particularmente gustame moito para Nadal, que é o cordeiro. Contalle, Xulio. Mira, Marisol, eu vou no preparar asado, vale? Ajá. Díchenos dos opcións, asado ou estofado. Pois eu Sí. fago como a ti, asado. Pois, perfecto. Vale, mire, fixenlle Perfecto. un adobo un poquinho diferente porque leva yogur, leva mel, leva reladura de limón, zume de limón, tomiño, comiño, pemento doce moído, allo e hortelá. Moi ben. Hierbabuena. Moi ben, moi ben, ok. moi ben. Ves? Ves? Como hortelá. Non sabía eu Quen que coñece era hortelá. Eu tampouco. Pois sí, pois agora xa está, así mira. aprendes algo, Xulio. E agora Sí, isto vai ir ao claro. forno a 180 graus aproximadamente 1 hora e media. Ajá. Vale? 180, 190. E vamos a botar un vasiño de auga na base da fonte, por qué? Porque isto ten mel. Entón, o que non queremos é que se nos caramelice demais, nos amargue, vale? Claro. Entón vai dar vapor, non a auga. Eso, o que vai facer, aportarlle humedad e evitar que se nos queime ese mel que leva ao adobo. Ok. Entón, Insisto no que dixo Xulio antes, se podemos deixalo adobado dun día por outro, eso é mellor. ideal. Ideal. Sempre, bueno, todas as carnes Ideal. que queremos que... Ideal, moi ben. Entón, vamos ao forno. Abres o forno aí? Ábreme aí, Veña, por ábrele, favor, aí, Marisol. talo aí. Ábrele o forno, Marisol. Ábreme aí. Ai, Aí está. perdona. Que traballe un pouco Xulio Mate tamén. Que bien huele Ahí xa. va. Sí, voy a dar un pouco de temperatura. porque Dai un no. pouco de caña. Vale. Aí Sobre está. todo, bueno, encender, porque estaba calor. E nós imos marchar Sí, con Lucía, veña. Móvete para aí, imos con Lucía. Boas. Hola. Que tal, Marisol? Todo bien. E ti xa vexo que estás aquí todo... A tope. Mira, A teño tope. aquí as castañas xa cocéndose Ajá. nun pouquiño de caldo de facer cordeiro para guarnición. Ajá. E aquí temos os arretes de cordeiro que, mira, xa están douradillos. Ajá. Vounos pasar aquí. Moi ben, Oh, E aí que lle metiches de verduras? Aquí metinlle pemento verde, pemento vermello, un pouco de allo porro e cebola. Ajá. Un pouquiño unhas follas de loureiro, unha pementa en gran e agora voulle engadir tamén un pouco de orego, porque a min gusta Hola, a min o tamén. torillo que lle dá. Sí, eu de feito boto casi sempre tamén. Un pouquiño de e como sal. faz? Estufado tamén? Eu casi sempre ao forno, pero a Sí. veces estofado É tamén. que o forno está moi bo, E agora Eu ao vou forno aproveitar encántame. un pouquiño deste xugo que soltou. Ah. Non pegou moito, se pegara, desglasaría con un pouquiño de auga para aproveitalo todo ben, pero como non pegou, xa facemos así. Moi ben. E iso simplemente o vas deixar aí traballando, non? Agora voulle botar viño tinto. Olo. A esgallas, sen medo ningún, como se Sen medo. tiveramos Tinto. viña na casa. Vale, vale. Eso. Vale, calquer viño ten que ser un viño bo. Home, canto mellor se o seu viño, mellor. Si, home, pero non lle vas meter unha botella de 50 Home, euros. tampouco vas meter un Vega Sicilia, pero... Claro, que che coste máis o viño que, Claro, que que o cordeiro. non sexa de brick. Claro.
Que vaya en botella. Unha botella, que sea barato, mellor unha botella con brillo. Esa é a liña vermella. De aí para arriba, que cada en queira se pode permitir tamén, claro. Perfecto. Vamos a preguntar a Marisol cal das dúas receitas levaría ela para a ilustrísima vila de Melide ou se tes que pensar de momento. Bueno, igual hai algún que che gusta máis que outra. Pois eu que sei, habería que probalos, Esa é a resposta que van me din, Sí. É que os ollos dicen que comen, pero bueno, o peito tamén, non cabe duda. Vale. Pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali, despois chamámoste, vale? Vale, moitísimas gracias. Un aplauso para Marisol, que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, o cordeiro é a cría da ovella, máis do carneiro a partir dos 3 meses e ata facer un ano. Cando é máis pequerrecho, chamámoslle año, pero, bueno, nisto dos nomes, xa sabedes que non sempre hai quórum, como nós, que lle chamamos año cando é pequeniño, en Arzúa. O cordeiro gustanos dende sempre, dis que hai 7.000 anos que domesticamos as ovellas e que andan polo mundo máis de 400 razas. Segundo a parte do mundo, valórense de diferente forma, máis alá e o coiro, ou como a nós, carne ou leite. Unha paleta asada, unhas costeletas, pernas recheas, estufado de cordeira, todo nos gusta. Ainda que o seu prezo invita a reservar este prato para festas e ocasións especiais, que ocasión máis especial que estes días de Nadal, Animádevos con calquera das nosas receitas de hoxe, non vos arrepentiredes e xa non lo contaredes. Como sempre en aí está, @Voltas co Prato. Imos con Xulio Mato, que ten unha pregunta de concurso espectacular. Así? Sí. Cale. Pois... Deixa de pensar. No, a ver, queres que che diga eu? Que vas facer agora? Eu vou facer as patacas Romanov. E como se chaman? Patacas Romanov. Vale, pois xa está. Pois di, pregunta de concurso. Vale. Que tubérculo No. Preguntas de concurso. Pregunta de concurso. Aí está. Que tubérculo leva o nome de Romanov? No. Como se chaman as patacas que fai Xulio? Como se chaman as patacas que fai Xulio? Romanov. Vale. Ahora sí, non o tubérculo. Romanov. Bueno. 664483419, chamade a Voltas co Prato. 50. Non 100. 50. Romanov. Aí está. Euriños en xo, vale. Chamade. Aí está, Mira, queixo. Pataca Romanov. Correcto. Queixo. O que máis rabia nos dé, vale? O que máis nos guste. A ti está che dando ese queixo rabia. Este queixo encanta a min porque é un afumado, un San Simón da Costa afumadinho, que lle vai moi ben. Vale. E aquí teño, está relado, vale? Releino con mismo aparello que relei a pataca. Pataca, ten que estar todo máis ou menos ao mesmo tamaño. Deixala aí a pataca para que suelta a fécula, No, non? deixen aquí para que non se mosidara. Ah, sí? Sí. Pois sí que... Non fai falta metela en agua. Vale, perdón. Sabe, valo pillando, pero bueno. Andas aí. Ando aí ás veces patino. No, bueno, en este caso é para que non se oxide, vale? Porque esta é unha pataca que se oxida moi rápido. Teño outra mensaxe para ti. Igual que ti dicías que eu non quería ir a Silleda, hoxe tamén me dixeron en Vigo que pasa con Vigo, que che parece menos Vigo que Silleda, por eso non vas a Vigo. No, de feito, en extensión, habitantes pareceme máis. Xa, pero... Pero é que eu, a diferencia deste señor, eu traballo polas mañás, e además son de Silleda. Claro. É que o saibas. A mí Vigo gusta moito tamén, teño grandes amigos en Vigo. Por exemplo? É unha cidade que me gusta moito. Por exemplo? Ángel. Pero si non é amigo teu. Lorena. Non son amigos, están nos inventando. No. Talos No, aquí inventa amigos é Bego. Bueno. Levou Begoña sin estar aquí. Eu, por exemplo, aquí onde me ves son de Vigo. Sí. De Bouzas, de toda a vida. BTV. Que diso? Bueno, pataca, queixo, un poquinho de sal, vamos a botar outro poquinho máis. Moi ben. Un poquinho máis de pimenta, vale? Ole. E agora teño aquí un poquinho de leite. Vamos a botar un pouco de requeixo tamén. Ostras. Leva queixo e requeixo. Queixo e requeixo. Isto é como truco que é retruco. Sí. Pois é o mesmo. Increíble, Entón, vamos a mesturar ben. Pero que vas facer con isto? Esta é unha guarnición espectacular para este fin de semana mesmo xa. O sea, non fai falta esperar a noite boa. Gústame moito a idea. Mira, vámoslo poñer así. E agora, isto estou remexendo xa para que non se mosida a pataca, vale? E aquí vamos a meter unha ceboliña moi picadiña. Tamén aí no medio. Todo en cru, Vale, vai ir todo en cru. Pero despois valo pasar pola tixola, ou? No. Por onde? Ou ao forno? No, vai así, é unha ensalada. Acaba de dicir todo en cru. Acaba de dicir todo en cru eu. Metemos no bol todo en cru, pero isto vai ir ao forno. Entón explícate ben. Bueno, mira, o cordeiro xa está no forno. Vale, o cordeiro vai levar unha hora e media. Entón, cando lle falten 20-25 minutos, temos isto listo e metémolo. E así remata toda a vez. Vistes que van explicado. Cando quere, explica ben. Veña, vamos con Lucía Vázquez. Deixamos aquí a Xulio Mato. Olé! Isto xa é marchote, esta música. Biches. E atención, porque hoxe Lucía ten para todos vostedes un xarrete maravilloso, riquísimo, no Voltas co Prato da Televisión dos Cordeiros. Contanos, Lucía. Mira como levo isto.
Acabo de colar a salsa. Ah, para que agora siga reducindo. Sí, sí. Neste momento terían pasado xa fixeches maxa. Sí, sí, fixen moita máis. Mira, ves? 2 horiñas. Outra máis, máis. Pero bueno, o truco, se non... 2 horas. 2 horas ou hasta que quede tenriño. Cando pinches. Vale. Entón, Vemos que escollíchela... se vai separando, ves? Sí, Se vai sí. separando, e tal e como che dixen, aquí reduciu. Gústame o que dixo antes de que os músculos soben para arriba, non? Exacto. Vanse contraendo e vanse poñendo tenriños. Como Mira, lle chamas, xa se a está barrigiña? desfazando. Barrigiña do pé. A barrigiña do pé. Está moi guai, a barrigiña do pé. Aí está. Es unas persoas que é? O semelo, non? Cando sube a barrigiña do É a pé. barrigiña do pé. Cando sube doe moito, Mi mapa, o de Roberto Carlos, estaba gordismo, Roberto Carlos, entón, pois tiña os xemelgos. É que Roberto Carlos era un fenómeno. Tiña os xemelgos enormísimos. Tiña a barrigiña do pé máis forte que... Tiña que dar un xerrete. Tiña que dar un xerrete. Mi madriña, como tiña que estar eso. Veña, seguimos, entón. Mira, voulle botar aquí un poquinho de sal e aquí vou facer un pureciño de pataca. Teño unha pataquiña cocida. Imoslle poñer un poquinho de manteiga. A ti gustache moito a pataca cocida, verdad? A mí sí. Ti lévala no bolso ou algo, sempre? Xa Unha sabes, pataca. xa sabes que sí. Sí. Hai que levar un ladrillo por se ve algún problema, eu levo unha pataca por se vega fame. Moito mellor. É moito mellor, sí. É que si tes un problema, dixe, toma, anda, Toma. tranquilízate, É toma. a que non se lle pasa un disgusto É coa verdad. pataca. Intentanche roubar, leva unha pataca. As patacas fan feliz a xente, cañotas. É certo. E alimentan moito a curar unha fame. Quitaron a fame moito. As fritidas ainda fan máis felicidade, pero Sí, a cosa pero non bueno, se vale. A Xulio non lle está gustando a nosa conversación, pero eu estou contigo, No, de feito, Lucía Por que? sempre Porque di... el non ten pataca. Lucía sempre di, unha pataca no bolso es bien. Es bien. Unha pataca no bolso sempre está ben, Sempre está ben. Veña, vamos a verdad que repartir cartiños, marcho con Xulio Mato porque temos que ir a Laracha, así que imos por aquí, mira. Chegamos a Laracha. Rubén, chamase, dille. Hola, Rubén, boa tarde. Hola, boas tardes, Xulio, a Maisfran e todos os que estades por aí. Que tal, como estás, Rubén? Ben, moi ben. Ai, que receitas temos hoxe aquí. Non sei se ule aí na Laracha, pero aquí está o lindo o cordeiro de, bueno, de maravilla. Que che parece? Gustache o cordeiro ou non? Sí, a min encanta o cordeiro. Pero, É un claro, dos platos preferidos. Cordeiro ou cabrito? Rubén, Sí, cal? Cordeiro ou cabrito? Cal prefieres? pero cordeiro. Cordeiro. Porque aí hai un debate, hai debate entre cordeiro e cabrito. Sí. Hai xente que é fanática a morte do cabrito e eu, E o por exemplo, eu prefiro o cordeiro tamén. Pero quero dicir, si che gusta o cordeiro, non che gusta o cabrito. Sabe diferente, un poquinho máis forte. Vale. Sí, saben diferentes, sí. Bueno, vamos coa pregunta de concurso, a ver se sabes ti como se chaman as patacas que fai hoxe don Xulio Mato. Son as patacas Romanov. Moi ben. Aí están os 50 euriños que marchan para a Laracha. Moi ben. Moitas gracias. Mándoche un bico moi grande, vale, xa sabes que podes vir cando queires, vale? Vale, moitas gracias. E Veña. felices festas. Felices festas para ti Parabéns. tamén. Chao. Felices festas. Chao. Bueno, Veña, entón, isto, que? Quedaríalle 20 minutos ao cordeiro, entón, Espera, pide maxia. maxia, por favor. Aí está, ahora di, quédanlle... Quedalle 20 minutos ao cordeiro. Exactamente. Vou necesitar un poquinho máis de maxia. Pois veña, vamos para aí. Vamos alá. Entón, quedaríanlle sobre 20 minutos, metemos Mira, a pataca as son 20 patacas... minutos, o tempo van a 190 graus tamén. Os últimos 5, se queremos, dámoslle a 200 para que gratiñen máis. Por arriba. Tan pronto vexamos que empezan a dourar, esta pataca ou está relada, vai se cociñar moi rápido, Ole, vale? que guai. Entón, mentre vou picar un pouco de verde para decorar, que estou. Pois mentres típicas eu vou con Marisol. Bendito o forno. Verdad, arrajan cho vida, arrajan cho programa. Sí. Veña, A ti imos a ti ocupache espacio. con Marisol de Melide, vamos para lá. Venga. Aí, podedes aplaudir si queredes. Antes de nada, Marisol, vouche contar unha cousa. Dime. Teño ali do outro lado do plató un amigo, un neno, que se chama Hugo, a ver se podemos despois mostrar na televisión, un amigo, un neniño que veu aquí porque quería ver o programa, trouxe os libros para que os firmemos porque lle encanta, Hugo Oh, que... meu amor. Mira, aí está Hugo. Hola, Hugo, que tal, como estás? Saúda, aí está, aí o tedes, Pois que sí, lindo. quería vir ao programa, entón dixemos, ven ao programa. Pois claro que sí. Pois claro que sí. Pois claro E nós que sí, encantados. que bonito. Sí. Pois a ver, que bonito. O mellor xa un cociñeiro mellor que Xulio, Pode ser, pode ser. Di Xulio, non é difícil, dixe. Bueno, a ver, contame. Bueno, un pouco difícil si é xa, Ten que traballar, eso sí, ten que traballar moito, para pillar a Xulio ten que traballar. Sí, ten que traballar. Contame que che parecen as receitas de cordeiro que fan os cociñeiros. Mira, o lir huele que Que alimenta, non? alimenta. Engordou a rotonda, Melide, non?
A rotonda non sei, eu sí que engordo. Solamente o color, pero... Si comes esa paleta de Xulio inteira, hai que ter moito saque para iso. Bueno, hai que dar mazán primeiro, Correcto. Primeiro hai que ir aumentándolle a barriga con outra cousa, e despois eso, é non ensalada. Bueno, en 2 minutos vou te chamar, vale, para que veñas probar. Recorda que tens que escoller, vale? Perfecto. Estás preparada? Sí, ó. Vamos a dar un aplauso, vende Melide, está no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Gracias, chicos, gracias. Escoita, escoita. Sigue vivo, Sigue vivo, No, se está máis... Como no? Está máis para lá que para aquí, cañotas. Está caliente, caliente. Veña, abre aí. Vamos alá. Mira, Ala. vamos a quitar primeiro o cordeiro porque teño aí un plan para conseguir... Atención unha ao salsiña cordeiro, Perfecta, xa verás. Hai que ter Mira, cuidado, ven porque despaciño, vamos despacio, ven vamos despaciño, despacio, ven despaciño. Vamos para aquí. Guau, Aí vai. guau. Mira, a uiña que lle botamos, máis o xugo que soltou el, Ostras. temos unha salsa aí que teño esta tixola que está sin nada ao lume. Vale. Vale, Por entón, qué? Porque vamos a facer o seguinte, mira. Vamos coller isto. Cuidado, cuidado, tentino, que hai moita pero me quero que... materia. Aí está. Vale, botar. Le vamos a botar aí. Vamos a deixar que reduza un pouquiño. Eso vai ser todo sabor concentrado. Claro, entón, mentres o que vamos a facer, aí xa non se nos vai a queimar o mel. Entón, ahora, mentres o que vamos a facer é Quitar as patacas. quitar as patacas. As patacas Romanov, que lle deron Aí va. 50 euros á xente da Laracha. Atención, Mira, danlle ganas a la racha, Ostras. gastar os cartos en patacas Romanov. Moi ben, Mira as que pataquiñas. pintaza, Pois... Mira, están como se fai agora. Mira como sabe, como Mira, sabe. entón agora o que facemos é, pillamos a paleta e poñémola aquí encima. Ole. Despois, unha vez que reduza a salsa, vamos a botar por riba, un poquinho de verde, temos... Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, porque a verdade é que... Crack, artista, maravilloso, Marchamos con Lucía. Lucía xa está empratando. Agora Lucía xa sabe o que hai. Xa sabe que o nivel de Xulio está alto, que tens que estar á O nivel de altura. Xulio sempre está alto. Sí, pero... Bueno. A ver que pasa aquí, Vamos. Eso que estades vendo é o puré de pataca que xa fixo Lucía. Poñemos o puré de pataca. E agora, atención, Vamos a sacar os estes xerretes. Mira, Guau. non fai falta coitelo, Guau. Mira que oso. Desfais. Viche? Eso para o can. O can non se lle pode dar os cociñados, ten que ser en cru que se lle astillan. Ai. Pois podes lle dar, entón, por exemplo, do xamón. Eso sí, ese encanta. E donde se lle das vai che querer máis, Por eso digo. Moi ben. Temos 2 minutos de programa, así que apurando os dous para rematar, porque estamos a puntiño de acabar. Estou vendo que aquí tamén tes as patacas, xa. O sea, as patacas, perdón, as castañas. Aquí, xa. Mira, xa as collemos Hola, así. que guai. Vamos a ver se non Que brincamos todo. Mientras tanto, podemos ir facendo a pregunta de concurso. Atención a xente que está na casa. Cantos xerretes fixo Lucía? 2. Cantos? 2. Como o día do meu aniversario. O 2. 664-483-419. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. E agora sí voulle pedir a Marisol de Melide que se levante e que veña a probar. Un aplauso para ela. Vamos! Ai, Marisol, ven por aquí, tira para aí para a túa zona. Mira, que xa temos o mantel de Nadal, no Voltas co Prato, que servilleta de maravilla. Nadal, todo preparado. Que maravilla. Porque a semana que ven é o día, é Cordeiro de Nadal. Xa temos Cordeiro de Nadal, hombre. absolutamente todo. Estás na noite boa sin saber. Verdad. Estás na noite boa sin saber. Que maravilla. Pois, Marisol, podes ir probando as dúas receitas. Pois, a ver, vamos a empezar pola Tam- primeira. A paletilla de Xulio Mato e estás tamén o xerrete. Imos a... Ai, me cá. Espera. Que isto creo que coñece, Aí sí. Espera. Imos a Redondela. Estrella, que tal? Boa tarde. Boas tardes, Cañota, como estás? Bueno. Non sei se sabes que onte dixen eu. Estrella que sempre chama, que tal, que nunca lle collemos. Esta estrella de Bueno. Redondela, a boa dunha amiga miña. Tongo. É así. Vamos dar un aplauso a Estrella, claro que sí. Moi ben. Que ben. A ver, Estrella, que che quero mandar os 50 euros, que sei que levas moito tempo intentando levar os 50 euros. Cantos... Claro que sí. Cantos xerretes cociña Lucía? 2. Moi ben! E ademais tamén sei que Estrella cociña moi ben e que ten un furancho. Buah.
Así que... A mí matácheme, Estrella. Aí está. Estrella, Bueno. cando abras, lévanos ao furancho, vale? Mira, pois cando queirades pides. Moi ben. Un bico moi grande, Venga. vale, gracias por chamar. Felices fiestas. Igualmente. Chao, chao. Adiós. Imos con Marisol de Melide porque chegou o momento, Marisol de Melide xa probou os dous, así que quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Pois eu, sentindo moito, gústame moito do forno. Oi, Xulio Mato! Aí está! A victoria de Xulio. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao!